Ola, chamome María e vouvos facer un experimento. Chámase fluido non newtoniano. Materiais que necesitamos para realizar o noso experimento: macena, auga, unha culler, un colorante e un recipiente. Agora empezamos o procedimento. Botamos 2 vasos de macena. Engadimos auga e unhas pinguiñas de colorante. Agora mesturamos. Agora, co puño cerrado, golpeamos a mestura. Finalmente, introducimos suavemente os dedos na mestura. E intentamos facer unha bola. A ver, vamos. Los que vais delante, ven conmigo. Finalmente, podo comprobar que si le doy suave, volvese líquido. E si le doy forte, volvese sólido.